estamos facendo unha campaña da carreira profesional que é un dereito que nos sacano na época, cando empezou, entrou Feijón no goberno, na época de recortes. Entón, están camiñados dentro dunha campaña de recuperación dos dereitos perdidos que nos recortaron, que aínda non nos devolveron aos traballadores públicos. A carreira profesional é un dereito que ten todos os traballadores públicos, que na sanidade xa se aplicaba. Entón, a data de hoxe hai moita discriminación, digamos, entre quen a cobra de antigo e lle quedou paralizada e xente que non a cobra. Entón, é unha campaña que vai encadrada a todos os colectivos profesionais fixos, tanto persoal fixo como contratado, que todo mundo teria dereito nun futuro a cobrala. E é unha campaña que vai nese sentido.